da obra que fixo Redfón, donde solicitamos que se practicaran as medicións e comprobacións requeridas no informe do xefe de servicio de supervisión, para evitar, sobre todo, que caducase, porque daría 4 o 5 días iba a caducar. Preguntamos se fixo algo ao respecto, se deixou caducar o expediente, que foi o que pasou. Se renovou o expediente, non gracias ao seu escrito, e como sempre, cando van a caducar, se renova, para que continue. O sea, caducou e se volveu a incoar. Non chega a caducar, se volve a incoar para que continue vigente. O sea, caducou en todo momento. Caducou e volveron a incoar. Segunda pregunta. Hai unha sentencia dictada polo Xulgado Contencioso número 2 de Pontevedra no procedimento ordinario 154/2017, donde condena o Concello de Mos a, primeiro, declara a inactividade municipal en relación a unhas denuncias presentadas por a inactividade do Concello de Mos e condena o Concello de Mos a incoar no plazo dun mes desde a firmeza da sentencia un procedimento de reposición da legalidade e outro sancionador contra as obras que foron executadas. O tema é que esta sentencia foi dictada o 27 de dezembro de 2017 por unhas obras que xa foron executadas sobre 2013, unha cousa así. A nosa pregunta é se incoou este dos expedientes sobre a reposición da legalidade e o sancionado ou a día de hoxe se non se fixo nada. Pero bueno, Temos que preguntar únicamente para que se nos conteste aquí no Concello, nos plenos, pois por iso lo traemos aquí, porque se nos respondera con anterioridade non tendríamos. a verdad que igual vamos a mandar a funcionarios que non lle responden cando van a organismo. É por inactividade do propio Concello, é dicir, porque interesa ao Concello que caduque e prescriba. Todo o que se trae aquí son expedientes caducados e que están incluso que están a punto de prescribir.